Bueno, moi bons días. Dicía a alcaldesa e tamén Carlos, e dicían ben, que estamos nun momento de cambio, nun momento de transformación, nun momento no cual, como sociedade, quizás non sexamos conscientes, que estamos asistindo a un cambio de paradigma que prácticamente inunda todas as cuestións da nosa vida cotidiana, das relacións sociales, dos sistemas productivos. E tamén dicía Carlos, e tamén dicía ben, que é ahora ou nunca, no sentido de que se non somos capaces de estar, por o menos, ao nivel medio das sociedades, das economías, dos sistemas de investigación, de transferencia, de innovación máis punteiros do mundo, perderemos un tren. E perderemos un tren que quizás non o recuperaremos por décadas, non o recuperaremos por moitísimos anos. Galicia, que está, como todos sabedes perfectamente, nun córner, nunha esquina da Península Ibérica e de Europa, ten tido sempre unha especie de percepción de que somos periferia. E iso nos ten lastrado, en certa medida, como economía, como sociedade, como país, para poder desenvolvernos, e nos ten xerado unha perda da autoestima, esa idea de que somos periferia e non temos capacidade para facer nada ou para estar á vanguarda como sociedade ou a nivel empresarial. Eu non concordo, nunca concordei con esa idea. Creo que Galicia é un lugar tan bo como outro calqueira para poder desenvolver un proxecto de calqueira tipo. O temos demostrado ao longo da historia, nunca estuvemos desconectados dos grandes movimentos da historia moderna, da historia contemporánea. Sempre estivemos vencellados co noso entorno, co entorno europeo, aí está o Camiño de Santiago. Pero neste momento está pasando un tren. Está pasando un tren que nos seus vagóns leva palabrotas xa tan habituades como biotecnoloxía, como biomedicina, como tecnoloxías cuánticas, como economía circular, unha serie de conceptos, biomedicina, nanotecnoloxía, unha serie de conceptos dentro de cada un dos vagóns que, obviamente, o collemos ou non o collemos. Se perdemos ese tren, pois seguramente o noso futuro será máis difícil, a nosa dinámica social, a nosa dinámica económica será moito máis difícil e, obviamente, nos descolgaremos das dinámicas de futuro, nos descolgaremos do futuro e teremos, quizás, pouco futuro. Por iso é tremendamente importante que sexamos conscientes da importancia que ten a ciencia, que ten o coñecemento, que teñen, en definitiva, as persoas. O máis importante son sempre as persoas que teñan inquietudes, que teñan coñecementos e que sexan capaces de aplicar esos coñecementos a favor de desenvolver proxectos que dentro destas macroáreas que van a marcar, xa están marcando o presente, pero van a marcar dun xeito moi intenso o futuro, poidan desenvolver actividades, poidan desenvolver accións que nos permitan coller este tren e nos permitan ter un camiño de futuro. E se algo ten demostrado o tempo é que un territorio nos condiciona, pero non nos limita. O dicía a presentadora perfectamente. Estamos nun córner de Europa, nun córner da Península Ibérica, pero temos empresas punteiras que foron capaces de desenvolverse, de competir, o propio ITG é capaz de desenvolver e de competir a escala nacional e a escala internacional con gran brillantez. E se nos rascamos de tantos e tantos exemplos que temos en Galicia, de iniciativas, de proxectos innovadores, competitivos, dinámicos, detrás sempre hai persoas. Sempre hai persoas que tiveron coñecemento, aplicaron esforzo, tuveron ilusión e desenvolveron ideas que xerminaron e poderon sacar adiante iniciativas de gran éxito e de gran repercusión. E iso é o máis importante. E no ámbito da ciencia, do coñecemento, da innovación, da transferencia, o máis importante son as persoas. É dicir, os xóvenes que os están nas nosas facultades ou nas nosas escolas de formación profesional, que van a pasar, en algún momento, a ser profesionales no ámbito da investigación, no ámbito da transferencia, no ámbito do coñecemento. E iso é o que vai a posibilitar que esa forza
ese coñecemento poida axudar a que a nosa economía cambie, a nosa economía evolucione, que se todos os módulos se acondicionen ás novas dinámicas e seamos capaces pois, de estar no mundo en esta especie de ahora ou nunca e poder desenvolver pois, as actividades e os proxectos que temos pois, a unha escala global, porque queirámoslo ou non o queiramos, hoxe xa non competimos co pobo, ca cidade ou ca rexión do lado, competimos sempre a escala mundial, competimos sempre a escala internacional, e xa non competimos dentro de nós mesmos. E en estas dinámicas, creo que esta xornada, creo que é un acerto por parte de 15.000 e tamén de ITG organizadas, é moi importante que sexamos conscientes como sociedade da trascendencia, da importancia que ten o coñecemento e que ten a ciencia. Eu, como representante dunha administración que teño, non sei se a sorte ou a carga, pois de xestionar desde a perspectiva política algúns dos elementos que van a marcar o futuro de Galicia, a educación, a ciencia, a formación, a universidade, sempre me pregunto que temos que facer, que debemos facer para poder darlle oportunidades ás persoas e que esas persoas, esas oportunidades desas persoas se convirtan en oportunidades para Galicia. No eido concreto que nos trae aquí, que é a tecnoloxía, que é a innovación, que é a transferencia, que é a investigación, quizás o máis importante sexa, na nosa opinión, diseñar un marco no cual os axentes, ben sexan públicos, universitarios fundamentalmente, ben sexan privados, centros tecnolóxicos e empresas, poidamos construir pois unha cadena de valor que arrastre pois ao coñecemento e transfira o coñecemento aos sectores productivos, ás empresas, para que poidan sacar adiante e competir en mercados moi difíciles. O facemos no ámbito da investigación. Fai moi pouco tempo presentamos o plan galego de I+D+I a 3 anos cun aporte económico significativo, en torno a 1.300 millóns, que busca precisamente axudar a formar persoas, a que esas persoas poidan desenvolverse nos ámbitos tecnolóxicos, nos ámbitos da investigación e poidan transferir, o máis importante, transferir o coñecemento aos sectores productivos. E nos especializamos, queremos especializarnos. É obvio que non podemos ser vos en todo. En ningún caso podemos ser vos en todo. Pois vamos a centrarnos en aqueles ámbitos nos cuales Galicia pode ser competitivo. Biotecnoloxía o somos. Se fixo aquí unha referencia ao clúster bioga, importantísimo clúster bioga, importantísimos centros de investigación vencellados á biotecnoloxía, importantísimos, e os proxectos que hai en marcha hoxe en día. A biotecnoloxía é unha parte moi significativa do noso futuro. As tecnoloxías cuánticas, tamén citadas por Carlos, temos que estar en ese tren, non podemos perderlo, porque con que o perdamos, desaparecemos. Eu a veces digo en broma, e aquí non sei se hai profesionales da cuántica, que iso como creer na cuántica, nas tecnoloxías e na computación cuántica é como creer en Dios. Pode ser ou non, pero, dende logo, se non estamos, estaremos perdidos no futuro, porque está claro que o futuro vai por aí. A inteligencia artificial, ou tamén todo o que ten que ver cas enerxías limpas, ca economía circular. Son os elementos vertebrais da nosa investigación, do noso desenvolvemento e da nosa transferencia. E Galicia estamos facendo conxuntamente un gran esforzo. Estamos medrando moito en investimento, tanto público como privado, no ámbito da investigación e no ámbito do desenvolvemento, e no ámbito da innovación. Estamos por debaixo das comunidades máis dinámicas de España, hai que dicido, pero tamén estamos medrando moito máis rápido que elas, estamos tendendo a converxer. E iso se percibe. Cada vez hai máis emprego tecnolóxico, cada vez os nosos centros tecnolóxicos, as nosas empresas, poden competir en pé de igualdade pois cal das comunidades ou cal dos países máis avanzados que son as nosas referencias. Creo que iso é moi importante, a creación de emprego. Dalle tamén oportunidades aos xóvenes que se forman nas nosas universidades e que a xente ben formada, ben cualificada, que fixe un esforzo personal e a súa familia fai un esforzo para que poida estudiar, pois que non teña que salir a outras comunidades autónomas e se poida empregar en empresas que traballan en Galicia e desde Galicia traballan para o mundo.
E temos tamén unha rede de centros que creo que é moi importante, tanto no ámbito universitario, a Red Cigos, dunha altísima especialización e dunha altísima competitividade na captación de proxectos, e a red de centros tecnolóxicos, como ITG, que fan unha labor dentro desa cadena de valor fundamental, de ser, se me permite a expresión, o puente entre a investigación básica, entre o traballo básico que se fai máis nos laboratorios universitarios, e a servir de puente cara o que son as realidades concretas dos sectores productivos e do mundo real. Porque ese puente entre a investigación e a aplicación a veces é moi difícil, e a transferencia é un papel fundamental que fan os centros tecnolóxicos. Eu quero agradecer por eso o traballo que leva facendo o ITG, que levan facendo o conxunto dos centros tecnolóxicos, e animar aos medios de comunicación a que divulguen en Galicia a importancia que ten a ciencia, e xa non tanto a importancia, senón a trascendencia que ten a ciencia, que ten o coñecemento para o noso presente e para o noso futuro. Porque se miramos hacia atrás, se poñemos o retrovisor da historia, todos os avances importantes que se teñen dado ao longo do tempo sempre se fundamentaron en avances científicos, en avances tecnolóxicos e innovacións. E isto é así sempre. Quizás a diferencia que temos hoxe en día, que tamén o dicía Carlos, é a rapidez. Hoxe é todo moi rápido, pero sempre os avances tecnolóxicos, as innovacións, repercuten nunha mellora da calidade de vida das sociedades e nun incremento do desarrollo das sociedades. Por iso é tremendamente importante que sexamos conscientes como país, como Galicia, como sociedade, da importancia, da trascendencia que ten a ciencia, que ten a transferencia, e que sexamos capaces de divulgar todo isto ao conxunto da sociedade. Por iso agradezco moito esta invitación, agradezco a presenza de todos ustedes e aos que sexades profesionais deste ámbito, animarvos a que sigades traballando a favor da innovación, a favor do desarrollo, a favor da transferencia, a favor da innovación, porque, en definitiva, estaredes traballando a favor do futuro das persoas e do futuro de Galicia. Moitas gracias.